La delegada territorial da Xunta de Galicia en Vigo, Ana Ortiz. Bueno, moitas gracias, Uxío, autoridades, comuneiras, comuneiros. Para mí, como delegada da Xunta, é unha honra poder estar hoxe con todos vós celebrando estes 30 anos, ni máis ni menos que 30 anos, Uxío, son moitos, pero gustame moito o acto porque, ademais de celebrar esos 30 anos e de hacer este recoñecemento, esta xente tan merecido, por outra parte, e que tanto traballo habedes dado a todos, a toda a cidadanía en xeral, tamén pola Fundación do Montes de Vigo 2046, que é pensando nos 20 anos seguintes. Por suposto que dende a Xunta de Galicia estamos dispostos a tender a man, non podía ser de outra maneira, e además xa sabes que colaboramos en moitas cousas, como son a formación de capacitación forestal, das que ti en concreto eres un firme defensor e que estás sempre solicitando xente para poder formar e que poda traballar en nos montes comunais, e tamén a través da Consellería de Medio Rural, pois axudando a regenerar todas as toas despois dos incendios e prevenindo tamén os incendios, que é fundamental. De todas maneiras, por suposto que podedes, despois do verán, como ti dices, falaremos de toda a colaboración con esta fundación, por suposto que sí. Quero pois insistir, pero tampouco vou estenderme moito máis, este 15% do territorio da nosa cidade, que son os montes periurbanos de Vigo, pois non só de paisaxe, que tamén é un espectáculo, sino de economía verde, de economía forestal, de esa barreira protectora de todos os vigueses, como son estes montes en que entre todos o temos que cuidar. Agradecervos unha vez máis a todas as comunidades todo o traballo e todo o esforzo feito durante estes anos, e estou convencida de que o seguiredes facendo e, por suposto, teréis a mano tendida da Xunta de Galicia. Penso, Juan, que non só é un mandato, sino que é un reconhecemento a túa persoa e que tes que estar moi orgulloso de que che reconozcan desta maneira. Muchísimas gracias a todos.